A Asociación Mar de Noia ten moito que ver na conservación e divulgación da cultura mariñeira. Este ano, no que se cumpre o 15º aniversario da súa creación, ten moito que celebrar, posto que por fin están en marcha as obras do novo museo. Que estamos sumamente agradecidos, que dunha vez xa o motor arrancou, o motor principal das obras arrancou, e agora, claro, é a primeira fase. Se iremos mirando como se vai a montar, como non se vai a montar, espacio libre que queda, etc, etc. A extensa colección de fondos dos que dispón a entidade fai prácticamente imposible que todos teñan cabida nunha exposición permanente. O novo museo dividirase en 15 seccións, entre as que terán especial protagonismo o marisqueo e os motores patentados en Noia. Vamos a criar berberecho dentro do museo. Lóxicamente, cunhas vitrinas, cunha area, cunhas temperaturas, cunha salinidade, para unha persona que viña de Valladolid, de Córdoba, de León, de Asturias, pois que chega aquí e vexe o berberecho, a clasificación, a meixa fina, babosa, japónica, ostra, temos unha ostra autóctona riquísima, en fin, todo isto que este reflexado no museo. É o primer punto. E o segundo tema máis importante, lóxicamente, non o ten ningún pueblo de Galicia, non o ten nadie en todo Galicia, nin Vigo, nin Coruña, nin Ferrol, nadie. En Noia temos 2 motores patentados en Noia. 2, E nós temos non solamente os motores, senón temos motores, planos, contratos de traballo da fábrica, cartas de despido, nóminas, etcétera, etcétera, etcétera. Completarase a exhibición con apartados dedicados á fauna mariña, cultura mariñeira, maquetas e demais fondos da asociación. O obxectivo do novo museo é poñer en valor todo este patrimonio cultural con que conta Noia ao tempo que se crea un novo recurso turístico con gran potencial para atraer visitantes.